Boiro será un ano máis sede do Deporcampus. A actividade levarase a cabo do 10 ao 14 de xullo nas instalacións do Estadio Municipal de Vista Alegre. Como en anos anteriores, poderán participar nenos e nenas de idades comprendidas entre os 6 e os 14 anos. Durante a semana nas que se celebre o campus, os rapaces levarán a cabo diferentes actividades lúdicas, todas elas relacionadas co fútbol, baixo a supervisión dos propios adestradores da canteira deportivista. A actividade vai ser moi similar á do ano anterior. Imos entregarlle a todos os nenos unha equipación completa do Depor para que teñan de recordo. Os invitaremos ademais a que poidan asistir un partido no noso estadio en Riazor, e tamén pois faremos sorteos de agasallos, un pouquiño implantar a metodoloxía que levamos a cabo coa canteira pois esta semana aquí a través de pois diferentes estacións, xogos todos relacionados co fútbol, e o último día pois faremos como un pequeno desafío a través de diferentes desafíos técnicos para que poidan tamén levar pois un diploma e algún detalle máis. Colaboran coa proposta tanto o Concello como as escolas deportivas municipais, entidade esta última coa que o Deportivo da Coruña ten asinado un convenio de colaboración. Ya van varias ediciones, todas ellas un éxito, tanto de organización como de participación, y bueno, esperamos que este año pues seguir en la misma línea. Agradecer sobre todo la ayuda y la colaboración al Concello de Boiro, en especial al Departamento de Deportes, a la concejala de Deportes, por la implicación, por la ayuda. Sin ellos, pues evidentemente son los que tienen que echar una mano. Ellos no aportan un grano, aportan un carro de arena, pero es muy necesaria para que los clubes podamos realizar este tipo de eventos. Y, por supuesto, acordarnos también de Gealsa Wisí, nuestro patrocinador, que está siempre con nosotros. As inscripcións xa están abertas de forma online, podéndose realizar a través da web deporcampus.rcdeportivo.es. Na páxina atoparán tamén todo tipo de información sobre o campus, como relativo ao número de prazas ou prezos, entre outras cuestións.